2013, non podo poñer datos de 2013 completos e poñelos incompletos non servirían porque non podo equiparar 8 meses a 12, daría números falsos, entón, ou poder hasta o ano que ven non podo facelo, pero sí polo que estou comparando mes a mes, esos datos non son tan espectaculares, caen, porque evidentemente ese traballo de regeneración perdeuse. É fundamental para poder facer algo na ría antes de realizar o saneamento integrado. O venres pasado, estamos Alexandre Maiseo nunha televisión como director de Aguas de Galicia, e el mismo dixo ali en público, sin ningún tipo de rúa, que o obxectivo da Consellería do Mar era, de Aguas de Galicia, era carga de fósforo na zona B. Antes comentaba que na zona B vai de 230 a 4.600 ecolis. A mí se me dice que unha zona B con 231 ecolis, pois ainda non é moi mal. Porque se unha zona B con 4.590, pois mira que estou ao limite dunha zona C. E tendo en conta ademais a distribución dos tanques de tormenta, e precisamente que os tanques de tormenta, non tanques de tempestades, verten nas zonas máis contaminadas, nas zonas que xa están hoxe en día clasificadas como C ou de exclusión, hai que ter en conta que son a Enseada de Caranza, verten nel 4 tanques que serían o Esteiro 1, Esteiro 2, Caranza 1 e Caranza 2, van a verter nesa enseada, hoxe catalogada como zona de exclusión, con un mínimo de vertidos ao ano, é imposible que eso se reverta a unha situación de zona B, ni siquiera de zona C. Non se pode, sin saneamento integral, é imposible acometer outro tipo de medidas, porque eu non podo sanar ao enfermo se antes non evito a causa que produce a súa enfermidade. Non fago nada, porque seguirá sempre enfermo. Entón, habería que modificar ou eliminar algúns recheos. O problema dos recheos xa non é só o volumen, sino a forma que teñen, como están construídos. Un recheo como das vías non é tan grande, pero te ten en conta que son apenas 2 km e só deixan paso a 300 metros de agua. Que provoca eso? Volvíamos antes a San Valentín, a zona da Gándara, que aí se acumule, se deposite toda a materia que hai en suspensión e provoque zonas de descomposición anaeróbica, acidificación e ao final da biosistema. A do tren igual, a desembocadura do río Velello hoxe en día, que é o único río que chega limpo a río, ainda que intentaron aí os cazadores de la visita contaminado tamén, o único río que de momento chega limpo a ría é que na súa desembocadura está totalmente colapsado, porque a vía do tren dificulta, impide a circulación normal de agua. E logo hai que recuperar as zonas danadas. É imposible falar de recuperación en zonas onde hai máis dun metro de fango. Que unha fotógrafo como isto que vedes aquí é o río de Tronco. Toda esta zona que vedes con diferente cor é polos vertidos desta pequena calne e desta outra calne máis grande. Eliminación dos vertidos, construcción da norte e sur, control dos ríos e vertidos das industrias. Cando falamos de recheos e eliminación dos que estean sin uso, isto de aquí é un sinsentido absoluto. Non sirve absolutamente para nada. Aparte para darlle a puntilla a esta enseada. Non se sabe para que se fixo. Eso se fixo nos anos 40, cando ainda fora de División Azul a Alemania e España non estaba oficialmente alineada con os nazis, pero bueno, nos cambiaron a hora, que ainda sufrimos, esta hora estrambótica que non se corresponde con a hora real, se cambiou nesa época para ter a mesma hora que Alemania, e todavía non se cambiou. Os que están disgustan, non? E se empezou a facer aquí un helipuerto, iban a construir un helipuerto. Claro, cando a Operación Barbarroja se quemaron as barbas, e os rusos empezaron a avanzar e os españoles miraron para outro sitio, isto se desbotou. Aquí debaixo, que isto é un recheo, todo isto de aquí é o antigo barrio de Esteiro, que se botou o mar aquí, todo o Esteiro se sepultaba aquí. Bueno, aquí había uns pilares de formigón enormes e aquí estaban as pedras. Bueno, pues cando fixeron o paseo marítimo, eu iluso de mí pensei que iban a quitar isto. O lógico será que te interrumpa, eso era ya antes de Franco y todo un proyecto de una antigua base de hidroaviones. Sí, por base de hidroaviones. Pero se fue en los anos 40 que se construiu. Incluso antes. Non falei dos anos 40. Aquí hai uns pilares enormes, se sepultou, eu iluso de mí pensei que iban a quitar isto. Dixo, bueno, a ver, se darán conta de facer paseo marítimo que, quitando isto, ainda que hai moitos vertidos, polo menos circulemos de agua. Non. Eu cando vexo pasar camións con máis pedras e que fan máis ancho, nunca entendi para que sirve isto. E agora como é a historia. Aquí temos a ponte das Crías,
a liña de costa viña por aquí, por aquí atrás, todo isto é un recheo sobre. É imposible que isto poda chegar a algo xa sin quitar isto de aquí, porque claro, non sei, habría que quitar, pero se máis difícil, pero isto ou se fai ponte de la zona, ou esta zona aquí hai que renunciar a ela, xa está sin clasificar por algo, e esta zona de aquí igual, para que botaron área aquí? Eu non entendo para que. Porque aparte o cheiro que hai aquí é brutal, non sei alguna vez vostedes por aquí a pasear, pero o cheiro que é brutal. Había eleccións, aquel ano. Si, ou tes problemas de, bueno, ou non tes olfato en absoluto, nin escrúpulos de ningún tipo para poder ir aquí, ou senón, calquer persona sensata non se lle pode ir aquí. Ben, eu sempre que digo eso de que cambiar os recheos, xente me dice que é imposible. Ben, aquí en Barallobre, ainda que unha cousa pequeniña, conseguimos. Esta é a situación da como estaba co Freire de Barallobre. Empecé a traballar aquí no 2005. En abril de 2005, cando cheguei ali, estaba a rampa de Mariños e a rampa de Barallobre, esa construída a primeiro do século XX, está nos anos 70. Dúas rampas de 100 e pico metros a 160 metros de distancia. Había un proxecto presentado por, bueno, nos falamos con Portos de Galicia para que nos fixeran un pantalán, porque non tiñan onde atracar, vedes como están todos os motos por aquí amarrados de calca maneira. Entón nos trouxeron un proxecto, e o proxecto consistía en unha pasarela paralela a esta rampa e o pantalán aquí. Entón eu falei con as mariscadoras a pé, porque son máis afectadas, isto é unha zona de marisqueo, isto tamén, pero de aquí hasta aquí, todo isto é unha fangueira que non se pode nin andar, non podes entrar porque te quedas clavado, que te clavas totalmente, non se pode andar. Falei con elas, dixen se se podía facer outra cousa, que iba a facer unha proposta, nos pareceu ben, se levou a Xunta Xerais e aprobou. E presentamos a Portos de Galicia e aceptou. Acortaron esta rampa a 30 metros e a fixeron tal como era originariamente. Esta rampa originariamente tiña 100 metros, ampliaron, botando o formigón por riba a mediados do século pasado, e o que fixeron foi retirar ese formigón, deixala como estaba e facer uns pasos de agua. Abriron, fixeron os pasos de agua e esta a quitaron, deixaron hasta aquí, deixaronlle 20 metros, non sei para que, quedan 20 metros. E a partir desta pasarela e logo o pantalán. Esta situación actual. Isto que queda da rampa, esta é a rampa máis curta, aquí está o pantalán, isto é unha pasarela sobre pilares, isto é unha estrutura flotante. Aquí circulaba libremente e aquí pasa agua. Que ocorre? Pois que toda esta, ainda que inicialmente, toda esta zona se enfagou, debido aos dragados, obviamente, todo o fano se desplazou. Hoxe en día, isto está, xa empeza a ser moito máis consistente. E hai apenas ano e medio que se fixo isto. E xa está cambiando o sustrato. Sin facerlle nada, porque nos solicitamos que quitaran o fano daqui, porque sabíamos que se iba a mover. Nos dixeron que sí e nunca ali viñeron a dragar nada. Ou simplemente se foi desplazando, se desplazou na superficie maior e hoxe en día aquí, na que é dificultoso camiñar, pódese camiñar. Moi probablemente non moito tempo se recupere este banco marisqueiro, como estaba antes dos anos 70. Unha pequena actuación, pero se pudo facer. Por qué? Porque desde a Cofradía de Mariscadores se insistiu, se presentou un proxecto e se aprobou. Eu cando digo sempre de que non se fan as cousas porque non hai presión social, antes de decir tú con razón, o movimento ecologista está morto, somos 4, hombre, na sociedade aquí teaturada e hai xente que sí, que apoia, pero somos 4 perdidos e durante anos perdidos e puteados. Entonces, se non hai apoio, se non hai conciencia ciudadana e isto se move, é imposible fazer nada. Pero isto é unha demostración de que se hai, as cousas se fan. Ben, fala aquí das zonas dragadas, antes falaba, bueno, retirar o resto das pontes, serán as zonas con contaminación perigosa, van os metais pesados. Eu falo de que algumas zonas hai que dragadas, evidentemente unha zona onde hai metais pesados non se debe mobilizar, porque ao final o que conseguimos é que os metais pesados cheguen moito máis alá do sitio onde están xa. Por a deterioración do sustrato sexa reversible, falo de zonas onde hai pouca capa de fango, botar area e misturar. E onde os depósitos son moi elevados, onde se perderon gran porcentaxe da profundidade, é preciso facer dragados. Ou eso, ou renunciar. Simplemente renunciar. Eu non estou por renunciar. Eu creo que non debo facer. Cunha rea recuperada teríamos unha reviva, gallaríamos nós, porque farían todos os sereiros que habitan nela. Un medio saudável tamén gallaría a nosa saúde, crearíamos postos de traballo, non só no marisqueo. Todos falaba que había 500 postos de traballo directo no marisqueo.
Os bancos marisqueiros na actualidade son entre o Banco das Pesmas andan 2 millóns e pico de metros cuadrados, pero que hai como mínimo outros tantos que foron zonas productivas hoxe en día que están mortas. Se recuperaran, e se os bancos marisqueiros hoxe en día produciran o que teñen que producir, que non estuveran seriamente amenazados, falan 1,5 millón de metros cuadrados do Banco das Pías, pero que non sobrepasa agora mesmo os 500.000 metros cuadrados a zona productiva, probablemente bastante menos que iso. Poderíamos producir, como mínimo, triplicar o número de mariscadores, e triplicar o número de mariscadores con un salario digno, non como está mal vivindo agora. E aparte, teríamos praias nos que a xente se podería bañar, non? Xa non digo de Copacabana, que xa quedou sepultada, pero si hai outras zonas con praias ao longo da ría, sobre todo pensando en xente que igual non ten coche, porque non todo mundo ten coche para irse de niños, ou gastar os cartos nun bus de niños ou no tren para ir a Cabanas. Por que non se vai poder bañar diante da súa casa se hai unha praia e unha ría, non? Nós necesitamos unha ría limpa. Ben, eso que digo, Fronteras unha zona de lecer. E, finalmente, eu penso que ainda é posible recuperar a ría, pero hai que darle duro. Está na nosa máis recuperada. E máis nada. Disculpe, pero teño que marchar. Bueno, vamos a facer un regalo do artista local, Suso Monterreche, e mandarme agradecerche toda a presencia aquí. E que teña sorte. Bueno, é a circunstancia do prestigio. Estuve moi implicado na Marea Negra, forma parte da Comisión de Coordinación Científica, pois, exactamente. Gracias a todos. Bueno, ¿tienes alguna pregunta? Mira una pregunta. Sí, sí. No, creo que se cumplen estos días unos 20 años da fundación do Cristo, algo así. Sí. Y falas así por encima, aparte que esto quedó todo, me parece, en auga de borras, que son totalmente. Pero alá por encima do polígono da Somoza fixeron unha balsa en aquelo tratamos con os pobres continentes ainda continúa ali, e non só eso, as areas que se retiraron e se almacenaron por aí, como foi Llaco Colo, en Cedeira, San Román, en Grupo das Tocas, e a Xunta, pois, sempre terá parte de silenciar todos estes casos. Nos tuéramos un camión, viñera un grupo de unha petroleira ou algo así mexicana, expertos en contaminación, e estuveron Sabías todo. mecánicas, e dado ao que quería eu ir, porque non hai moito, estuve en Pilar do Colo, e dados os residuos esos que parecen viñeron de Holanda, áridos, ao lado está esa areeira que alguén ignoraba, pois non sabía que había aí. Vemos un pouco na área e hai os anacos de cromo, de xío, tamén de chocolate, e hai xente que vai a area aí, e non sei se incluso alguna empresa. Pero falando de contaminación, eu que nací no interior, nas vertentes do Eume, e é penoso, hoxe en día vai xurro, vai todo tipo de contaminantes e de contaminantes. A partir de aí, andarán a chegar, non sei. Eu non sei
Exactamente, que quería preguntar, comentaxe se é verdade que existe todo eso. O problema non é só que aí, o problema é todo que de lugar se chegar. E o problema do Prestige, ademais, xa non foi só a barbaridade que fixeron dar paseando o barco para que estragara toda a costa, non? Hasta Francia chegou, hasta Portugal tamén. Se ademais non era petróleo, se non foi pesado. Era a peor fracción de petróleo. E no fondo do mar quedou moito. O sea, como se non o dixo YouTube, pois eu digo moitas veces, o conto se ve que o mar é máxico, non? Tiras a recursos ao mar e desaparece, e non se ve. Non quere decir que non este aí. Non quere decir que non este, está. E o problema é que non é o mismo, como se por exemplo, que había remediación, tiña unha rocha, tiña unhas bacterias que van a descomprimir o petróleo pouco a pouco, tens unha temperatura máis ou menos elevada, pero no fondo do mar a temperatura é moito máis baixa e o período de degradación natural dese petróleo é moitísimo máis lento. E temos para anos aí no fondo. E vai seguir afectando. E iso vai estar... O problema é que iso vai inserindo na cadea trófica e ao final somos nós que estamos falando todo eso. E non é que a xunta mire por outro sitio, que aquí parece que non pasou nada, que sacaron o que se vía por arriba, se levou para aí, sigue sin tratar, que eso tamén é grave, pero quedou moito no fondo. E hai zonas que se recuperaron e zonas que non se recuperaron tamén. E, bueno, non sei algo diste, cando foi accidente de Chernobyl, xa fixo a reconducción a 30 anos, non? A de Chernobyl, e na cidade que era máis cercana, a Pripyat, agora hai árbores, hai animais, hai de todo, por ali se recuperou todo, así, pero cando coño un animal e lle mira, están cargados de radioactividade. E as plantas están cargadas de radioactividade. Aparentemente todo está moi bonito, pero non está tan bonito, no fondo está mal. E aquí pasou igual. Aparentemente se limpou, aparentemente, pero sigue aí, sigue aí. Yo tengo referencias de gente que bucea por la zona de enfrente la costa de Musía, Laxe, por esa zona, y me dicen que buceando no hay que escarbar mucho en el fondo para encontrarse todo el petróleo, todo el chapapote allí metido. É que vai depositando en zonas de sedimentación natural e ali está, e iso é degradado moito tempo. E o problema é que se degrada, ao final acaba na cadea trófica. Se se queda ali onde está, sepultado, ainda é menos mal. O problema é que gran parte dela acaba na cadea, acabamos papando nós. Eu quería preguntarvos, bueno, por que pasa isto? Quero dicir, Ferrol é sitio distinto ou é que pasa en máis sitios ou pasa en Ferrol solo porque se dan unhas circunstancias determinadas, non? Ou realmente acontece en toda Galicia ou en todo o Estado español ou en todo o mundo algo semellante? E quenes son os culpables desto, ao final, non? A xente ao final, por non cando digamos que os escandinavos tienen unha posición ambiental moi grande e que por fixa que a pesca como controla. Nos anos 70 as pescarías en Noruega houve povos pesqueiros que se foron ao caralho porque arrasaron todo sobre a explotación, aprenderon. E hoxe en día son moi respetuosos e controlan moito. Aquí igual é que temos a cabeza máis ou igual é que non chegamos a arrasar tan rápido como eles. Ferrol especial? Sí, pero aquí o problema é que é especial toda Galiza, porque temos máis do 90% de todas as zonas C de todo o Estado, sendo os principais produtores de peixe, os principais produtores de marisco. Tendo como tivemos, pero xa non temos. Debido ao acordo con a Unión Europea, as negociacións que fai o goberno español, que non representa, porque non temos representación, temos a costa unha das zonas máis productivas do mundo debido ao efecto das correntes marinas, o efecto das correntes marinas, unha produción marisqueira e pesqueira elevadísima, pero unha desidia total por parte das autoridades, tanto das estatais como das autonómicas, que non deixan de ser máis que unha sucursal das estatais. Antes eu falaba de que Galiza apenas ten o 0,5% da poboación da Unión Europea, pero ten algo máis do 15% de todas as persoas que traballan no mar. Pero ainda así, Galiza non está reconocida na Unión Europea como unha zona que a súa economía é dependente do mar. Si está reconocida a Bretaña, por exemplo, Escocia, e Galiza non. Pero por qué? Pois porque o goberno español non o reclamou para Galiza. Eso significaría que tuvera outro tratamento diferente e que tuvera outro tipo de axudas. É increíble como se les encha a boca a algúns destos que gobernan, para decir que
que o marisqueo e a pesca non son modernos, non? Que o moderno é a industria e os servizos e non sei que. Entón, vemos como a flota galega vai a menos, cada vez que hai negociacións van a menos. Eu estuve en Terranova no ano 2000 e había ao redor dos 30 barcos galegos, hoxe en día quedan 3, só pasaron 13 anos, só quedan 3. Probablemente en un par de anos ou 3 desaparezcan os barcos galegos do caladeiro de Nafa, fletante, pescarán outros para vendernos a nós, pero nós xa non pescaremos, porque van reducindo as cotas e as capturas e cada vez o peor. A nós non temos representación propia, parece que os galegos existimos, pero ao mesmo tempo países como Dinamarca, non? Que ahora se fala moito de Dinamarca, non? Pero a mí non me interesa o que se fala, me refiro a cuestións pesqueiras. Dinamarca duplicou, casi triplicou a flota pesqueira. Hoxe en día é unha das maiores potencias pesqueiras europeas. Un país que ninguén dubida que teña ningún aspecto de feminista, ni moitísimo menos. Non? Falo de Dinamarca en concreto porque o país que máis medrou a súa flota pesqueira. En cambio, Galiza foi a menos. Temos hoxe en día moitísimo menos do que tiñen. Con respecto a marisqueo, a principios de século, estou falando de 13 anos, había máis de 14.000 mariscadores a pé, hoxe quedan menos de 4.000. Que está pasando? O que está pasando é que a costa está contaminada, aquí ninguén fai absolutamente nada, a política pesqueira do Estado e da Xunta, que actúa como unha sucursal do Estado, non como un goberno propio de Galicia, sino que acata as ordes de Madrid, resulta que non se fai nada. A costa é máis contaminada do Estado, non pasa nada. Incluso se permiten que un director de Aguas de Galicia, que ten que velar pola calidade das aguas, diga que o noso objetivo é conseguir que sexa unha zona B. Pero a mí é que non me parece inconcebible. Pero como vai ser o teu objetivo conseguir que sexa unha zona B? Como pode ser que todo o arco mediterráneo sexa unha zona A e que nós que producimos marisco, o objetivo xa non é que sexa, non, é que o objetivo é conseguir unha zona B. E logo non podemos ser unha zona A. Se se pode depurar as aguas residuais de toda a costa mediterránea para que os turistas se bañen en aguas limpas, nós non temos dereito, como mínimo, a bañarnos, pero aparte a comer marisco e a sacar marisco en condicións con aguas limpas. Pero por qué? Que o saiba, aí me reteño uns impostos que é un español, un valenciano, que me reteño os mesmos. Que pasa? Que os impostos dele valen máis que os meus e gastan cartos a facer as infraestructuras deles e nas miñas non. Algo aquí non encaixa, non está ben. Creo que decir algo sobre ese asunto. Creo que se trata de... Hay un concepto de modernización malentendida que se primou a industrialización nesta área é moi evidente, non? Nos últimos 40 anos, pois estamos nunha fase de reconversión, pero aquí o que se primaba era o desenvolvemento industrial, o emprego industrial, e víase como un factor de atraso o sector marisqueiro, o sector agrario, os espacios naturais. Entón, pois abandonamos un pouco o que era esos espacios naturais, os que podíamos vivir, esa economía natural pesqueira e agraria, e agora topámonos, como decía Xaquín Marín outro día nun chiste, que non temos nin industria, nin temos marisqueo, nin temos ría. Entonces, eu creo que no momento este no que estamos de crise, que non sabemos moi ben que facer, de mirar hacia a ría e os sectores naturais onde podemos ter un desenvolvemento sostible e natural. Sí, mira, só unha cousa que se me escapou. Para mí é unha cousa moi clarificadora. O orzamento da Consellería de Mar con respecto aos portos. Portos de Galicia leva tanto portos para mariñeiros como portos deportivos. Vemos como de ano en ano o orzamento para portos deportivos sube e o orzamento para portos mariñeiros baixa. Entón, cando eu dos portos mariñeiros, é que é a crise? A crise que pasa, que non existe portos deportivos. Aí se ve cal é o objetivo, non? Cal é o objetivo final. Cunha consellería de máis que a do mar, que ten que velar porque os traballadores do mar estén en níveis condicións posibles. Bueno, pois orzamento cada ano, e non máis que ir aos orzamentos da Xunta, mas como cada ano os orzamentos son menores. Mentras que, para os deportivos, aumenta. Que é o que se pretende defender? A Consellería do Mar, xa... Rosa Quintana poderá decir o que quere, que defende o marisqueo, que defende a pesca. Eu, como me baso en feitos, non
no que ela fala. Os feitos son que desde que estou aí, sigo traballando na cofradía, pero en gran parte do traballo para a Consellería vai a peor e como outro. Mentres que non se escatiman os cartos cando son destinados aos deportivos. Un exemplo concreto, o patrón que antes vos ensinei, había 4 líneas de atraque, iban a ser 3 para mariscadores e 1 para deportivos. Hai 5. Van a ser 3 para mariscadores e 1 para deportivos. Hai 2 para mariscadores e 3 para deportivos, ao revés. E é máis, se un mariscador deixa unha plaza, inmediatamente ocupada por un deportivo. Os mariscadores ahora mesmo tienen preferencias deportivos sobre mariscadores. Algo que para min é evidente do que o camiño que leva esta Consellería. Eran dúas preguntas. Cando falabas deso de o que é unha zona A, falabas de que analizando os bivalvos, ¿no?, que son depuradores naturais, terían que estar nun porcentaxe de colis mililitros de agua de entre 0 e 250 colis cada 30. Perdón? 230. 230 entre 0 e 230 cada coli cada 100 mililitros. Entón, no proxecto de saneamento, seguindo a Lei de Aguas de Galicia, falan de que nun 90% do tempo o porcentaxe van ser 100 colis cada 100 mililitros, pero analizando cualquier punto da ría, non o que son os bivalvos, que son as depuradoras, que son o que acumulan máis E. colis. Non? Primeiro, quería saber a tua opinión sobre isto, e logo outra pregunta que falaba Urgorri cando decía que os arsenais estaban esperando a entrar en funcionamento da depuradora para conectar todo iso a todos os residuos á depuradora. Os arsenais verten metais pesados, non sería primeiro habería que facer unha depuración previa para inactivar esos metais pesados e logo tendo en conta que está depurado de orgánicos, se non hai esa inactivación previa, probablemente se mandas todo os metais pesados á depuradora tampouco serviría de nada, non? Porque eso vertería a ría tamén esos metais pesados. Con respecto aos icones. Eles, claro, falan de calidad de aguas de baño, como das bandeiras azuis, non? Podemos dar bandeiras azuis en sitios que non ten nada. Os digamos o que fan é de concentrar. O que quere dicir que 100 colis por 100 mililitros, cando falamos de zona B e a obligación para a zona B, evidentemente non vai ser cerca dos 230, sino que cerca dos 4.600. Estamos falando de cousas serias, estamos falando de xogarnos que determinadas zonas non van a pasar esas zonas ben. As zonas onde hai vertidos máis ou menos frecuentes e en zonas moi pequenas non van a pasar esas zonas ben. E iso confirma as peores sospeitas. Con respecto ao outro, mira, por exemplo, Megasa ten depuración das aguas residuais dos seus baños, pero en cambio non ten depuración das aguas de enfriamento que utilizan a fundición cando eles falan de pH superiores a 10. E din que ali onde saen esas aguas, a zona totalmente estéril. O que fai na banca, o que vai conectar na banca, supoño que serán as aguas de, imagino, aguas de sanitarios, non aguas residuais. Antes decía aí Andrés, non sei se ten alguna información con respecto a eso, pero que eu saiba, a ver, metais pesados non van a estar no circuito de agua normal, porque aí o problema de metais pesados basicamente era antes, ao redor dos esteleiros, o que se usaba como patente, que chama patente a pintura esta para impedir as incrustacións, esa pintura se modificou, hoxe en día non é unha pintura tóxica, sino que é unha pintura que se vai decapando, que se vai desfacendo, e para que vexe que se incrusta, a pintura vai caendo. Polo que a mí, a información que me pasaron desde Navantia é que non tiña componentes tóxicos, que era un tipo diferente de pintura, o que sí que obligaba aos barcos, esa pintura ten un período de caducidade, claro, a pintura se vai desgastando, chega un tempo que ou pintas ou se te vai incrustar o barco todo. Pero por normas internacionais de medio ambiental se prohibiu a pintura tóxica para a protección dos cascos dos barcos. Está prohibido xa desde hai varios anos. Hasta hai un par de anos que quedaba algún barco por aí, pero creo que xa rematou ese período e teñen que rematou-se ese novo tipo de pintura. Entón, metais pesados a ver, se van metais pesados a depuradora, se non se van depurar, porque non existe o proceso que sería o proceso cuaternario, que remataría eliminando os contaminantes químicos. A depuradora está feita para eliminar a contaminación microbiolóxica. Non está contemplado, porque ademais é un proceso carísimo. E é un proceso moi específico, tenías que ir a determinados
determinados componentes, non está contemplado. Que falamos outro día co director de Galicia, que iso é depuradora de aguas residuais. Non creo que nos vertidos de Navantia vayan a meter. Non serán aguas residuais, imagino, de baño e pouco máis. Que pode ser aguas de chuvia, que claro, se tes unha zona onde estás traballando con formas, que o que pasa en Megasa, chove, como dicen eles, temos as escorias de fundición ao aire e reconocen que o sitio onde chove esas aguas se altera o pH e van para o mar. Entón, eso sí que pode pasar e probablemente por lixiviados e por lavados van a ir cheas de metais pesados, pero porque hai chapas, porque hai ferros de diferentes metais polo chan, que todo eso vai levar. Para só aclarar. Concretamente en Navantia Ferrol sí que teñen un tratamento, porque unha das fontes importantes é a que procede dos diques, o proceso que comentaba desde o chorreado con granallas, e despois todo eso cae no fondo. Antes, eso, cando se abría o dique para botar o barco, iba todo para arriba, non? Agora teñen un sistema de recollida, montaron en Navantia Ferrol, montaron un sistema de recollida de todo ese material que procede de arrancar as pinturas, as potentes, para o acceso, máis a granalla, e a inertizan e levan ás somozas, oficialmente. Pero agora que non se chorrea con agua. Veis a San Esteban que se está porque Sí, bueno, pero... sí, desde hai ano e medio chorrea con sí, agua. pero esas pinturas, as diseñas de capantes levan estaño, mercurio, cromo, pero Navantia Ferrol, ao menos, presumen de que montaron unha planta de recollida de todos esos residuos e inertizan as somozas. Unha pesada para falar Unha pregunta, concretamente, os contaminantes que padecen unha ría, que enfermedades causa e se hai un seguimiento de estas enfermedades causadas pola contaminación? Aí, Pois se dixo Carlos Piñeiro que había Carlos Piñeiro 8 cancros que tiñan máis incidencia na comarca de Ferrol que no resto do estado. Vamos a ver, o problema que O que pasa é que non hai informes A ver, epidemiolóxicos. normalmente unha enfermedade non a produce un contaminante só, quitando casos así como do mercurio, o chumbo, que son casos moi específicos e que hubo en determinados momentos en Xapón e por aí contaminacións moi espectaculares. Realmente os porcentaxes que hai están rondando límites. É bioacumulación, claro. Entón, que ocurre? Por lo mismo que non se recomenda comer peixe grande con moita abundancia. Por qué? Porque son animais do final da cadea trófica e que acumulan mercurio e que pode producir enfermedades. O problema que teñen os grandes cetáceos, sobre todo, e os que falan dos osos polares, que teñen problemas para a reproducción, porque aparte a circulación atmosférica acaba con estos contaminantes nos polos, que acumulan na grasa todos esos contaminantes, na grasa e logo nas gonadas e logo van. Non digo para a saúde humana. Sí, pero é que eles funcionan igual que nós, non son diferentes. Que datos hai? Datos concretos, digo, eu non son médico, hai un médico que Carlos... Sí, pero denuncia que non se fan públicos por parte da Consellería de Sanidade. El ten feitos datos epidemiolóxicos de seguimento de determinadas enfermedades, que hai unha incidencia máis elevada na ría de Ferrol. 8 tipos. Varios tipos de cáncer. Que 4 tipos de cáncer? 8. Eu non son médico, o sabe eles, eu podo falar que hai esos, cales en concreto, non o sei, eu sei que son malos. Quer dizer, que a contaminación mata, a polución mata. Cale en concreto a que mata? Pois unha combinación de todas. Cale peor e cale mellor? Todas son malas. O mellor é non ter alterado nada e non ter ningún componente tóxico que sobrepase os límites. Pero tamén habería que ver onde están os límites, porque os límites se van modificando en función de cando aparecen episodios como o de Miamata, ¿no? Que de repente empezan a morrer os paxaros, morrer os paxaros, pero cando empezou a afectar a xente, pues te digo que os osos polares, vale, pero que non somos animais tamén, funcionamos igual. Morreron primeiro as aves marinas, porque comían peixe, e logo empezou a morrer a xente porque comían peixe. Entón, cando hai algo así, digo, no, este tope hai que baixar un pouco máis. Pero eso varía sempre, e estamos aínda descubrindo os efectos de moitos contaminantes. Eu non son médico, son biólogo, eu non sei que enfermedades. Pero hai unhas zonas que están máis contaminadas que outras dentro da ría, non? Sí. Porque o vimos aquí, que hai zonas particularmente abióticas, según. Sí. Bueno, en esas zonas os habitantes vestirse na carón
desas zonas estarían máis expostos a eses contaminantes que de outras zonas menos contaminantes. É que non é exactamente o cheiro do mar o que te vai contaminar. O que vai contaminar é consumir calquer produto de calquer sitio da costa, onde está todo igual. Pero se se está en contacto, por exemplo, con esas playas, esas aguas, se está en contacto con os contaminantes que contén. Sí, por exemplo, eu non lle recomendaría que se bañe na ría. E desde logo se se baña, que non teña feridas, que non trae agua e que non se rasque, pode ser significado. Pero bueno, a ver, eu non sou médico, non cho podo decir. Eu sei que os contaminantes matan. Que non me tiña mal levantado. Perdón. No voy a cuestionar la necesidad de depuración de la ría y saneamiento, ¿no? Pero antes, no sé si fue Gustavo en la presentación que hizo, pues hizo un comentario respecto de la asimilación por parte, por ejemplo, del choco, del carbón, concretamente, en la espina o en la concha de los chocos o los calamares, no sé a qué se refiere exactamente. Bueno, entonces, la pregunta va un poco por ahí. El choco no tanto como los bivalvos, que son depuradores naturales. ¿Hasta qué punto afectan, hasta qué punto quiero decir que sea para el consumo que hacemos de ellos, nosotros? ¿Hasta qué punto eso es perjudicial para nuestra salud? Quiero decir, porque si el carbón que se tragó el choco, el 90% se le fue a la concha, él no lo asimila, o sea, no sé qué, no sé cuánto, pues al final nosotros no tomamos ningún carbón. Digo carbón porque... Sí, a ver, non era choco exactamente, as fotos que había aí eran de uns pequenos gasterópodos, dentro do caracolas pero moi pequeninas, moi pequenas, non era exactamente os chocos. En calquera caso, o problema do choco é con cualquier outro grande predador. Choco de tamaño adulto se comeu antes moitos bichos que xa están contaminados por outras cousas. Entonces, pero el fondo de la cuestión es si por una marea roja o azul, sí, dicen que no tomemos vieiras, por ejemplo, sí, si le afectan a las vieiras. ¿Y por qué nos dejan tomar, sin embargo, las almejas que están tragándose el plomo mezclado con el fango? É que é distinto, o sea, as algas vermellas están producidas por unhas algas, fitoplancton, eso pone incluso en YouTube unha imaxe de fitoplancton. Son algas que están no fitoplancton. O que pasa é que en determinado momento do ano, por diferentes circunstancias, aí aparece máis nutrientes ou normal nunha época en que hai unha especie que normalmente non é moi abundante e de repente, pues, como ten nutrientes, venga. Pues ti plantas algo, lle botas fertimón e plum, venga todo. Esas algas producen toxinas. Producen toxinas diarreicas, outros paralizantes, outras toxinas amnésicas. O problema desas toxinas é que son de efecto inmediato. Quitando a amnésica, que é de efecto a longo prazo, que é a da vieira, que algo que parece que afectou tamén. Chamanlle amnésica porque esa é a máis reciente, non? Que se descubriu máis recentemente, que foi prácticamente nos anos 90, ao final do século pasado, descubriron que en Poacios Costeiras en Canadá había unha incidencia elevadísima de demencia senil, non sei que pasa aquí, porque hai tanta demencia senil aquí, non hai hecho se empezou a investigar, e descubre que todos son grandes consumidores especialmente vieiras. E cando hacen a mirar, encontran que na vieira unha toxina que é ácido domoico que produce microalga. Microalga, neste caso, vai a tomar, que produce ese bicho. Que é o que pasa con a amnésica? Que é un efecto a longo prazo. Acumúlase no sistema nervioso. A non ser que fagas unha ingesta moi grande, se tu comes moito, non vai te dar a producir diarrea, pero o efecto no sistema nervioso a longo prazo. Ao cabo duns anos, o que vas a acabar desenvolvendo unha demencia senil. No caso da diarrea da paralizante, o efecto inmediato. Pero non é que podas ter unha diarrea, é que podes morrer. Tanto por a diarrea como por a paralizante, que ten un efecto parecido ao que ten a enfermedade do tétano. Acabaría paralizándose os músculos da caixa torácica, non poderías respirar e morrerías. Entón, eso é algo que hai que evitar porque está a vida en xogo. O outro, é que falaba antes, son os límites. Se considera que para determinado contaminante químico, pois non sobrepasando este límite no medio,
non debería haber problema para a saúde humana. Claro. Non debería haber problema, pero cando ti tes unha ingesta continuada de determinados contaminantes, normalmente, non no prazo dun ano ou dous, pero si a moi longo prazo podes acabar desenvolvendo unha enfermidade, porque moitos deses contaminantes químicos son agentes mutáxenos, van a acabar producindo alteracións que podes desenvolver, por exemplo, un cancro, que outra cousa, pois decía, eu non sei exactamente en que, eu non son médico, pero si sei que non é bon, e iso é de sentido común, como decía antes tú, con el de ser biólogo, para saber que ti estás tomando determinadas sustancias que son tóxicas continuadamente, vas ter problemas, vai provocar problemas. No caso do carbón, o problema do carbón non é que sexa contaminante en sí, non é tóxico, pero se eu boto toneladas de carbón sobre o fondo, que se refere a tú, o que acaba é provocando unha capa de carbón sobre o fondo que aí debaixo non hai nada, unha capa totalmente inerte, non mata, pero non deixa vivir. No caso desas cunchas que pasou foi que asimilaron, esos gastrópodos asimilaron na cuncha ese carbón. Nin é malo nin é bom, é indicador de que aí hai unha cousa que non tiña que estar. Non as mata, porque siguen vivindo, pero aí non tiña que estar. Pero a mí me pasa con eso como eu vi unha vez na tele que hubieron vertido, non sei se fora en Tabán ou na outra, que hai dúas, había dúas destas de infinita, como se me en Tabán ou infinita, unha fuga de aceite para facer biocombustible. E tuvo os huevos, porque hai que telos, un tipo, non sei fora daquelo que estaba de presidente da Autoridade Propiedade de Ferrol, decir, non hai problema, non é tóxico. Non é tóxico, non, pero se eu boto 40.000 toneladas de aceite ao mar, me dá igual que non sexa tóxico, se vai a ría a merda. Entón, hai que non sexa tóxico, literalmente, non quer decir que non sexa malo. Pero era por eso, por aí iba o carbón. Do resto. No, bueno, pero, perdón, no es cuestión de carbón, es un causante más de la problemática, ¿no? Igual que lo son los metales pesados, etc. Non é igual. Igual quiero decir, igual en el sentido de que todos contaminan, no que sí que haga que surtan el mismo efecto. Sí, sí. Entonces, el problema o la cuestión, entiendo yo, que por qué los que nos causan unos daños inmediatos, como es esas toxinas de mareas, de colores y tal y qué sé yo, sí, es que no, como no soy muy técnico... No, pero echan mareas vermellas porque echan mareas vermellas. Entonces, una cosa es el efecto inmediato y otra cosa es que los contaminantes que sí tiene la ría y que son tanto más perjudiciales que las mareas tóxicas estas, se dan en un largo plazo. Por lo tanto, es como el fumar mata ahora, pero hace 20 años no mataba, o sea, y te mataba igual, o sea, quiero decir que, pero el cáncer lo vas a notar dentro de 20 años, o sea, dentro de 20 años fumando. Bueno, pues algo así. Entonces la Xunta en este sentido, ¿por qué dice con marea roja no tomar almejas o lo que sea? Pero como están todo el año tomando o comiendo y filtrando plomo, pintura, no sé qué, no sé cuánto, eso da igual. Con darla que no os vaya a pasar nada, hasta dentro de 50 años que comáis exactamente esa mesa non filtra pintura. O que ocurre é que o plomo e todo eso se fixa no fitoplancton, eles alimentan el fitoplancton e lo acumulan. Eso é o que ocurre. Mira, por poñerte un exemplo, pero dun organismo máis grande, debe ser un ser humano. Ferrol. Ferrol, a comarca de Ferrol. Nos anos 80... Récuri que vai aí por la merda, así. Porque a merda non se vai acumulando na ría. A ver, o normal é que as baterías fecais cando chegan a ría morras. As baterías fecais, digo, cuáles son baterías fecais? Porque están nas heces, na merda. Ben, están aí. O normal é que morran, pero chega tal cantidade que non acaba de morrer, entende? Porque é muitísimo. Date conta, son miles e miles de litros continuados. Somos 140.000 habitantes. Ponlle que vaya cada unha vez ao día. Ponlle, empezas a sumar gramos e te sale unha animalada de kilos ao día. Mais o mexo, máis animais, suma todo eso. É unha auténtica animalada. Só non hai medio que poda eliminar. No medio natural normal eso se elimina. Pero peor, claro, pero peor de eso é que nos 60, no ano 1960, por exemplo, non estaba a Avenida das Pías. Estaba a Ponte do Tren, pero non estaba a Avenida das Pías. Nin estaba, por exemplo, a enseada de Caranza era moito máis grande.
non estaba a Escola de Escaño, nin estaba gran parte de Navantia. A Malata, por exemplo, non tiña construído o Porto do Carbón. É dicir, o problema é que, ademais dos vertidos, se foron construindo cousas que foron dificultando a circulación. Entón, sumas máis vertidos, máis dificultade para que se mova, máis depósito do material en suspensión, máis acumulación de materia que se empeza a descompoñer, alteras todo e vai. Vai a peor. Que sempre se fixo, sí, claro que se fixo sempre. Pero eu quero decidir unha cosa, que a poboación que había hai 50 anos na ría vertendo non era a que hai agora. E hai que ter outra cousa tamén en conta, que antes había moita máis poboación rural que urbán, e antes todas as casas tiñan, como se chamaba aquilo que era despois, onde se facía o xurro, para despois enxurrar e fertilizar. Non, que agora, desde hai moito tempo, non hai a casa rural, e aparte o saneamento recollo xa en todos os camións, en todos os núcleos de vivendas. Pero ata hai 30 anos, 40, eu acordo moitas casas que tiñan. De todas maneiras, hai que irte máis de 50 anos atrás para ter menos poboación, porque, mira, eu me fui a estudiar nos anos 80 e Ferrol tiña 90 e pico mil habitantes, agora ten 72.000, está, bueno, non sei, porque é como eso de cando agora murió un niño, pues isto igual, se sigues falando, cada vez, ao acabar de falar xa hai menos habitantes que antes faches, non? Isto vai a menos. É verdad que houve un traslado de habitantes a Narova, non? Pero que ti miras os habitantes de Mugardos e Nedas están quedando en cuatro. Hai 4 chales por aí para a xente se vai. Na nosa comarca, por desgracia, e a consecuencia disso que falaba antes, que estamos morrendo, pero pouco a pouco, pois non se nota, non? Se nota cando de repente dicen, non, mira, 10.000 para casa. Non, pero hoxe son 100, mañá son 20, hoxe unha que traslada para lá, non se nota. Pero, claro, se non tes traballo, tens que ir a buscar as graxas, e aquí somos cada vez menos, cada vez menos. E hai 50 anos prácticamente era si siguen cerrando con puertos exteriores bigotes e cousas desas, ao final o agua vai estar estancada aí, como si tal cousa. ¿Y qué solución habría para la depuración? ¿Qué solución habría? Nós levamos aquí 4 grupos, o núcleo duro, logo hai un partido político que asistiu alguna vez, outros que están asistindo con máis frecuencia, sempre. Basicamente o núcleo duro que somos Social e Industria Natural, a Vega, Verde Gaia e a Comisión de Medio Ambiente de Pilar, de Recimil, que a mí non me gustan a Virgen, por eso as vírgenes de Cielos Santas, contra o resto das outras non tengo problema ningún, vamos a vida que caiga. Nos levamos aí tempo, levamos un tempo empezando a movernos, é algo que naceu a partir da loita dos veciños por un tanque de tormenta en concreto. A verdade que outros levamos nesto, pero foi un punto de confluencia de todos. Nós o que pedimos é que non podemos asumir que isto sexa, o objetivo que sexa a depuración para chegar na zona B. Claro, para que isto sexa, o objetivo sexa na zona A, hai que asumir un sistema de depuración distinto. Non pode haber un sistema unitario, que está dicindo Alexandre, hai que construir un sistema separativo de forma que se evite que chegue os fecais ao mar. Agua de chuvia pode chegar, pode e debe además chegar. É verdade que os primeiros minutos de chuvia con 20 retelos porque se lavan as rúas, hai aceites, hai cuarillas, hai cagadas de cans, se lavan os tellados, bueno, os primeiros minutos sí, pero a partir de aí a agua de chuvia debería chegar ao mar. Además que non ten sentido que nós estamos bombeando agua de chuvia, agua depuradora de aguas residuais para que depure que agua limpa. Estamos facendo un gasto innecesario e os cartos precisamente non sobran, e menos aquí. Entón, nós o que pretendemos é que non se paren as obras, que hai que continualas, que os tanques de tempestades se tiñen que facer con cabeciña, é dicir, non se poden facer en calquera sitio. Evidentemente nunca en medio dun parque público rodeado de vivendas, non ten sentido ningún, por moito que prometan que non vai haber cheiros nin ruidos, ainda que non subera, non ten sentido que se faga aí, habendo outros sitios a pouca distancia. Ademais, é verdade que hoxe en día non está feita a separativa de aguas residuais e aguas de chuvia,
pero hai que facela. Entón, o que temos que facer son os tanques de tempestades capaces de absorber hoxe en día a maior parte das chuvias, tendo en conta que vamos ter que asumir que vai haber uns vertidos, pero que no futuro sexan tanques susceptibles de poder ser utilizados con un sistema separativo, de maneira que cando chova se recollen os primeiros momentos de agua de chuvia e o resto siga para o mar. E se manda depuradora de aguas residuais as aguas residuais. Que plazo consideras tú que van a necesitar para todos? Que se necesita? Que plazo? É únicamente un rediseño dos tanques de tempestades, non é máis. Mentras se siguen construindo os colectores e demais, teñen que facer eso. E que pasa? Que eles sempre se refiren aos estudos que eles teñen, que é un proxecto viable, que é mellor que outros, e dixen, sí, home, e máis alto que un pigmeo, pode ser outro que mide 1,30 m, pero non pode ser xogador de baloncesto. Ou xirar de migas, a ver, que sexa mellor que outro non quere decir que sexa mellor, e nós non é que pensamos que teñamos que ter o mellor, é que o lógico que se faga o mellor. O mellor posible é o que temos. Bueno, o que temos é suficiente para facer o mellor posible. Se se inviste ben. Se non se inviste ben, e se parte xa de que o objetivo é conseguir unha zona B, de que vas a asumir un determinado número de vertidos, e dunha zona B falas da ría. Pero que determinadas zonas da ría que vai ser imposible que xa zona B con este proxecto. Imposible. Imposible. Entón, cando falamos de recuperación, porque nos entendemos, a maioría de nós, eu creo que todos entendemos que non é simplemente o saneamento, que o saneamento é o primeiro paso, que a ría necesita facer algo, é dicir, non é mesmo unha ría aberta como a ría de Ares, onde non hai tanta poboación e industrias alrededor, e basicamente unha vez que se eliminen as fontes de contaminación, eso se recupera só, dando alguna zona moi concreta. Na ría de Ferrol eso non é así. Na ría de Ferrol é unha ría moi estreita, con unhas construccións alrededor, uns racheos moi mal feitos, e que hoxe en día ou se fai despois un traballo de recuperación ou hai que renunciar a unha parte da ría. Pero claro, para poder facer eso primeiro temos que ter un saneamento integral. E isto que queren facer non é integral. É saneamento, sí, pero non é integral. Saneamento tamén lle chamamos veremos agora, é saneamento, porque saca o lixo das casas, o leva o mar, bueno, como chaman eles, perdón, o medio receptor. O leva o medio receptor, que neste caso é a nosa ría, é saneamento. Hasta agora o saneamento é eso. A ninguén lle entra na cabeza ahora que o saneamento sexa botar a merda diante da casa. Entón, agora, non, vamos a levar a outro sitio. Pero, tal como está diseñado, non está diseñado para eso. Ele xa di, zona B. O sea, de 230 a 4.600. Non ten sentido. Nos queremos eso, que se faga, que se invistan os cartos, ben. Porque aparte hai unha cousa importante, que son cartos de todos e todas nós. Non son deles, eles son os xestores. E nós os puxemos aí, hombre. Eu en concreto non imagino que a menos estamos aquí tampouco, pero si os nosos veciños. E o temos que asumir, vale, pero mira, como o din sempre, dice, bueno, foi escollido por uns, pero son o alcalde de todos, vale, pues responde a todos, non son os teus, a todos. E todos e todos que queremos é ter a ría limpa, non a medias. De todos modos, las inversiones en alcantarillado, saneamiento, depuración y todo esto, ¿no? Yo creo que históricamente fueron, como diría yo, son inversiones que no se ven, se entierran, es dinero que se entierra y no luce. Es que uno, por ejemplo, un auditorio puede ir y cortar una cinta y sale una foto bien, pero a un colector de saneamiento nadie le pone una cinta porque queda muy profundo eso. Entonces es más difícil la inauguración de esas cosas. Pero sabes por qué? Porque non hai 4 o 5.000 ou 10.000 personas nas ruas dicindo que queremos a ría sana. Porque todos sabrías como se movían e facían obras de Dios. Pero da igual. Aquí xa ves cantos estamos, e quitando a unha dúcia ao resto somos os de sempre, que estamos en todos os sitios, como da igual, pues me da igual, pues paso. Eso es la política de aparentar. Claro, pero si mañá, como que se dice, hai 2000 aí queremos o saneamento integral da ría e vamos a facer seguimento do gas, do uso dos nosos cartos e nas próximas eleccións o vamos a hacer como. Sabrías como se puede. Es muy llamativo que tengamos un auditorio de adorno y que ese dinero del auditorio no se haya metido en el saneamiento, por ejemplo. É que cualquier persona normal. A cada persona normal te entra na cabeza que teñamos a zona deportiva, o campo de fútbol, pistas polideportivas e demais, ao redor dunha zona que nin siquiera está clasificada.
como a zona da Malata, que teñamos o auditorio e o conservatorio nunha zona de exclusión, que fagamos 2 paseos marítimos na ría, o da Malata e o de Caranza, ao redor das zonas máis contaminadas, que Ferrol faga 2 paseos nas zonas máis contaminadas. Pero, a ver, que persona normal, tamén hai outro Megasa, sí, que persona normal, ou en San Valentín, pero, a ver, en que cabeza entra eso? De quen? De alguén que ou está cego, ou non lle funciona a nariz, ou é tonto, sin máis. Eu non entendo, eu sou incapaz de entender. Yo pienso que el auditorio de Caranza no lo han inaugurado todavía, no han venido, porque tendrían que hacerlo con una pinza en la nariz, porque allí tienen tela. Bueno, vamos a rematar, a xente xa está aí. Moitas gracias por vir. E recordarnos que o próximo sábado, día 15, ás 10:30, temos un pequeno roteiro para visitar a ría, para visitar estes barqueros e coñecer in situ o estado da ría. Perdón, día 15 ou día 16? 16. Sábado 16. Sábado 16 ás 10:30 diante de Correos. Por que facemos así? Pois porque non temos bus, iremos en vehículos particulares, entonces trataremos de repartir a xente e así poderán quedar ali o máximo de vehículos posible e non ter que andar con 400 coches para un sitio para outro. Vale, entón estáis convidados todos e todas e quen queira, se podes avisar e que lle interese vir, que veña, que ha de haber coche para todo o mundo e poder visitar, facer un bonito recorrido turístico pola nosa ría. Vale.